fragmento dun libro que me produciu moita alegría escribir, que é As voces da auga, publicado por Baie Edicións, e que é froito dun contacto moi pequeno coa cultura chinesa, pero que logo afondei a partir dunha experiencia persoal que me deixou impactada. Trata un pouco das relacións entre pais e fillos e tamén como os sistemas políticos condicionan totalmente as vidas e a felicidade dos humanos, non? Sabía que era precisamente os afectos de todas as mulleres da súa vida os que marcaran sempre a súa existencia. Primeiro, o da súa querida avoa Yuxue, logo o da súa madrastra, unha campesiña da etnia Zhuang, que era case analfabeta, despois o da súa esposa Yuga. Por iso, cando o destino o desafiou, pedíndolle á bebé que liera nos seus brazos, respondeu con valentía, devolvendo todo aquel amor que sempre recibira. Tal vez somos a tenrura que recibimos, faloulle Wei Shu a esa imaxe de si mesmo que se reflectía esa tarde no espello do río Liyuan. Efectivamente, o día en que o mozo Wei Shu cumprira 14 anos, os mesmos que tiña agora a súa filla Li, o seu pai viñera buscalo para leválo con el aos arrozais do sur, separándoo para sempre da súa querida avoa Yuxue e daquel mundo de concubinas. Cando hoxe Wei Shu, xa ancián, contemplaba aquela caixa de lonxevidade que colgaba no alto do seu can, suxeita por unhas cordas, lembrábase dela con tristeza. Durante cada noite daqueles 14 anos que viviran xuntos, a muller estivera tan preocupada pola súa propia morte que aproveitaba cada ocasión de repouso para lle escribir longas cartas ao seu fillo, Sima Su, nas que lle pedía que o soterrase dentro daquela suntuosa e delicada tomba que mandara facer, construída con madeira de ciprés de 10 centímetros de grosor, lacada con varias capas de pintura verde e sobre a que mandara gravar un aforismo: o dano que fagas seráche infrinxido, o ben que fagas seráche devolto. Ben, agora quería ler un libro que lle teño un fragmentiño pequeniño dun libro que lle teño moito cariño e que é un libro bicéfalo que ten por un lado unha historia dese universo aldeán da miña infancia que me rodeou. Eu nacín nun pequeno bosque de carballos rodeado sempre da natureza e que se titula Aniceta, e por outro lado ten o texto de La Topita Cegarata. Este texto non viu a luz en galego, desgraciadamente, e tamén é unha especie como de animar os editores a que lles guste este texto xuvenil meu de Aniceta, que dice así en castelán: de niña, en los campos cercanos a nuestra casa, veía muchas veces aquellas montañas de tierra donde mi madre me decía que debajo de ellas vivían los topos. Era una tierra que palpitaba si la observabas detenidamente, y yo, por aquel entonces, me asentaba a hacerlo a menudo. Era cuando intuía, o tal vez solo imaginaba, sus túneles como venas vivas llenas de aire rancio en lo más intrincado de sus corredores. Entonces creía entender cómo era la vida de aquel pueblo entero de topos que estaba allí instalado. Los intuía organizados como nosotros, por sangre y afectos. Había topos jóvenes y topos viejos, machos y hembras, valientes y temerosos, tímidos y atrevidos. Todos ellos a veces se abrazaban y conversaban felices con el estómago lleno. Esas veces las imaginaba sobre todo cuando mi madre se quejaba de que aquellos topos glotones se estaban comiendo todas las cebollas y las zanahorias de la huerta. En cambio, en ocasiones los imaginaba discutiendo desasosegados, probablemente a causa del hambre provocada por la prolongada sequía o la escasez de cultivos durante el invierno. Y
Vou ler tamén un fragmentiño dun libro que foi premio Pura e Dora Vázquez, que é un conxunto de historias, das historias da Obra Pinta, e eu empecé escribindo estas historias pequeniñas e tiven a sorte de que as vin en forma de libro, pero realmente era unha especie de continuación daquela oralidade dos da miña casa que me contaban historias nunha infancia na que non estaban tan presente bibliotecas tan suntuosas como as que hai agora, e por ese amor á palabra oral pois naceron estas historias da Obra Pinta. Vou ler un fragmento dun contiño que se titula O lugar onde agora vive o avó de Martiño. Cada noite, antes de se deitar, dende aventado o seu cuarto, Martiño mira as estrelas. Agora vive ali o seu avó Matías. Marchara unha mañá de abril na que cantaban os merlos. Martiño botaba en falta todos os días, a calquera hora, en calquera lugar, en calquera circunstancia, sempre. Tamén a avoa de Martiño o botaba en falta. Dende que el non está na casa, a muller camiñaba triste, coa ollada perdida nalgún lugar imposible do ceo. Cando volve o avó? Preguntoulle un día Martiño a súa avoa. O avó non vai volver, porque agora vive nas estrelas, respondeu a avoa, sen mirar a Martiño. Vive tan alto? Preguntou o neno extrañado. Sí, tan alto, porque agora é un anxo con as de cristal que coida de nós, aínda que nunca o vexamos. Desde ese día, Martiño soña cada noite con alcanzar as estrelas.